Ola, que tal, como están? Nos preparados para analizar un día máis a actualidade da xornada. Comezamos, como sempre, con saúdos a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión e de Radio Obradoiro, tamén os que nos ven a través do canal 27 Barbanza. Hoxe un día máis volvemos falar do futuro de Nova Galicia. Esta semana teñen que empezar a chegar os cartos das axudas europeas pros 4 bancos nacionalizados, entre eles NCG. A entidade galega ten que empezar a negociar xa a reducción do persoal que lle impón Bruxelas, xa saben, 2.500 postos de traballo. Imos falar deste asunto e falaremos tamén dos concellos insubmisos ca supresión da paga extra aos funcionarios. É o caso de Pontevedra, que xa lles pagou un plus de productividade, pero hai outros concellos que estudan fórmulas para poder compensar os seus traballadores. Tamén pagará a extra de decembro o Goberno vasco. Veremos que di a Xustiza dos recursos que xa presentou e que vai seguir presentando o Goberno Rajoy. E falaremos tamén de Cataluña. Hoxe o PSC propoñía que se cree un goberno de unidade nacional presidido por un deputado que non sexa preferiblemente, din os socialistas, Artur Mas. Mentres tanto, Esquerra Republicana confiaba en chegar a un acordo que lle dé a estabilidade a ese goberno de Mas, sempre cando exista o compromiso de que esa consulta soberanista se celebre non máis alá do 2014. Son algúns dos temas para hoxe, o mellor xa é algunha outra cuestións das que imos falar cos nosos convidados, 3 profesores, 2 deles da Universidade de Compostela, Marcelino Agís, catedrático de Filosofía. Que tal, Marcelino? Que tal? Benvido a Faladoiro. Gracias. O profesor Xaime Barreiro, de Económicas, que foi, como saben, senador do Partido Socialista. Que tal, Xaime? Boas noites. Benvido. E saudamos tamén a Manolo Portas, catedrático de Lingua e Literatura, director do Xelmírez Un, do Instituto Xelmírez Un, e escritor. Que tal, Manolo? Moi bueno. Abreviando, non? Podía estender máis as presentacións dos 3, pero eu creo que así un pouco máis esquemático para poder entrar xa en materia. Empezamos falando, dicía eu, de Nova Galicia. Para hoxe estaba convocada unha reunión cos sindicatos para empezar a falar desa reducción do cadro de persoal, 2.500 postos de traballo, dicía eu, pero os sindicatos deronlle plantón os directivos da entidade porque queren falar co FROB, non? Din eles que é, en definitiva, o que decide pois, como se fai a venda da entidade, en que circunstancias e cando se leva a cabo. Bueno, de momento, oficialmente, o que hai é 5 anos de prazo para que a entidade pois, siga buscando o seu camiño, para que esa venda se leve a cabo. Nos vindeiros días chegará esa axuda europea, que no caso de Nova Galicia é de 5.400 millóns de euros. Bueno, eu o que vos pregunto é o que pregunto sempre, non? Na tertulia. Como vedes o futuro da entidade, e se credes, pois, como cree José María Castellano, o presidente executivo, que é posible aínda pois, esquivar a adxudicación a outro grupo, esquivar a subasta. Vou empezar, se vos parece, os demais, polo economista, que supoñemos que terá algunha clave a maiores, non? Das que podemos ter os demais na mesa. El move a cabeza di como que non, non? Non, Neste asunto, Xaime, ademais, complicado, non? Os televidentes deben saber que antes de empezar os 3 se meteron comigo como economistas e dixeron, bueno, aquí temos o economista que nos baile. Como persona normal, primeiro, os traballadores de Nova Galicia deben estar pasando francamente mal, non? Porque levan un montón de meses indo a traballar pola mañán non sabendo como vai a ser o sorteo de Navidade, non? É Xaime, unha situación... niso está moita xente, non? Sí, moita xente, sí, pero hai momentos en que unha empresa che di, oiga, isto se va a hacer, pero isto de que sempre hai algo que se pode facer a máis e que se levan unhas cuantas, non? Pero, bueno, por outra parte, teñen razón, pero solo a medias, cando dicen que queren falar co verdadeiro propietario da Nova Caixa Galicia. Non, o FROB é un órgano de intervención, a xestión está en mans dos propios xestores do banco, así que o FROB non nos vai a recibir, supoño, máis que por unha cuestión de cortesía, se que alguén os quere recibir, pero que ten que xestionar esta cuestión son os xestores do banco, non? E que teñen a suerte de ter a un señor como Castellano que ten todo o optimismo do mundo metido na mochila e eu creo que é capaz de aguantar outra vez a guerra de Corea e manter a esperanza para... Eu son dos que pensa que esa batalla está perdida e lamento moitísimo decirlo con estos términos tan rotundos que poden ser así. Primeiro porque, aínda que só sea por eso e non darlles a máis voltas a búsqueda de responsabilidades ou historias, xa son demasiados meses intentando resucitar a unha persona que xa lle deron esa máquina de desfibrilar todas as cousas e non recupera, non? Xa o cerebro estuvo demasiado tempo sin riego e estará dañado.
Segundo, que o propio sistema financiero no seu conxunto ten a convicción de que o sistema financiero español debe depurarse e deixar caer os pequenos ou deixar que o devoren os grandes, mellor dito, que é a cousa máis correcta para decilo, non? E todos se puxeron xa precio á cabeza de Nova Galicia para compralo, ou para esperar que o salden, ou para facer calquera cousa. É dicir, non teñen solidaridade nin siquiera dentro do seu propio clan. E segundo, precisamente por estas dúas cousas, porque xa son demasiados meses buscando os inversores que nunca chegan, porque dimitiron nese interín persoas moi importantes do Consello de Administración, inversores moi importantes do banco que se foron, esa é unha noticia terrible para outros posibles inversores, e porque o sistema financiero, se alguén lle vai a preguntar a algún dos grandes, poderías darme un crédito para invertir en Nova Galicia? Pois non lle vai a dar precisamente un relato favorable e amable, pois é moi difícil que Nova Galicia loite contra os elementos, isto é unha armada invencible, non? É moi difícil que o logre. Pode haber cartos no mercado, o Pastor logrou eses cartos, pero non tiña ningún destes tres problemas que eu acabo de señalar para Nova Galicia. E lamento moito, acabo de decir, porque eu son dos que pensa que habería que volver a inventar caixas de aforro como as que había antes de que se convertiran en bancos voraces, en inversores voraces do ladrillo. Antes de eso, as caixas de aforros que cumplían os seus servicios financieros populares, que se pode decir así, e atendían o aforro das familias e aos servicios bancarios nas zonas territoriales máis dispersas. Esa institución financiera, esa era útil para a xente do común. Habría que volver a inventala. Pero, claro, habría que revertir tanto os vicios que foron acumulando as caixas de aforros que chegaron até hoxe, que eu tampouco sei sequera se é moi posible. Ou non sei se o propio sistema financiero consideraría unha estupidez romántica, o que eu acabo de decir, que é o máis probable. En todo caso, Bruxelas vai por aí, non? Porque xa lles dicía, non? Hai que volver ás orixes, non? Bueno, Xaime que non é optimista, non sei se Marcelino e Manolo son. Eu non sei se Marcelino quer falar. Eu, en todo caso, falado por un economista, pois, amén, non? Si é certo, non? Ás veces, mellor que non opinen os profesionais, salvando no tema da medicina, e que calemos cando nos tocan os temas moi de perto, non? Vamos a ver, en primeiro lugar, hai unha perda dunha ferramenta fundamental para un país, non? E non estou pensando na planificación económica das estruturas oficiais, sino para a economía, para ese empresario, ese pequeno empresario que antes tiña nas caixas a súa primeira alternativa para conseguir o apoio e levar adiante proxectos determinados, independentemente tamén dos apoios aos créditos ao consumo, non? E é tremendo que Galiza se quede sin esa ferramenta social, insisto, non? En segundo lugar, falamos dos 2.500 traballadores que van ficar na rúa nun período máis ou menos prolongado, seguro que acabarán negociando pois xubilacións anticipadas, recolocacións, e moitos outros pois terán que buscar outra alternativa de carácter vital, pero iso pasa tamén noutros sectores económicos, non? A gran depresión económica en que nos movemos está levando a que nos encontremos traxedias individuais que forman parte desa situación global en que vivimos, non? E é certo, hai 2.500 traballadores que están na picota nestes momentos e hai, non nos esquezamos, herdado das vellas funcións a que Xaime facía referencia das caixas, que era esa función social que pon en serio risco moitos servizos que se estaban prestando pola Fundación Caixa Galicia que a partir dese momento pode quedar en cero, non? Recuperar caixas. Eu creo que o espírito das caixas, aquel espírito de sentido público, de dedicación a determinadas funcións de carácter social, se non o hai no actual marco, desde logo hai que reinventalo, non? Ou seja, non pode ser que o diñeiro sexa exclusivamente diñeiro, sino que ten que ter
ese principio de equilibrio social ou polo menos de apoio social aos sectores máis desfavorecidos. Se o diñeiro, se a única realidade fora do que son as bancas cívicas aparece nada máis que nas mans de 3 ou 4 e ao mellor 1 ou 2 poderes económicos, mal vamos. Pero mal vamos nós e mal van a ir os que nos gobernan, porque sempre estarán nas súas mans. Marcelino. Sí, bueno, eu, en primer lugar, salientaría o que acaba de decir, que é un instrumento moi importante para o desenvolvemento económico dun país e un instrumento que nos comprobamos xa desde hai non anos, sino décadas, que se viu sometido a unha serie de reformas, fusións, de xeito que o conxunto do sistema bancario español pois viu como se iba cara a entidades maiores, máis fortes, con máis capital, e incluso no caso das caixas galegas tamén se produxo este fenómeno de fusións, de ir cara a entidades maiores, pero sin chegar, por suposto, a dimensión dos grandes bancos que todos temos na cabeza e que eu non quero citar porque me nego a facerlle publicidade simplemente. Agora ben, tamén se viveu un tempo con unha mentalidade absolutamente atolada, pensando que eran, pois eso, auténticos banqueiros e quizás o elemento externo que máis sensibilizou a opinión pública pois eran os salarios dos directivos, as indemnizacións por despedimento, en fin, que as caixas que tiñan unha función, como indicaba Xaime, moi importante para o tecido económico, industrial, comercial do país onde estaban situadas, pois se crearon bancos, pero non xogaban coas reglas dos bancos e, polo tanto, vivimos un proceso de transformación que, digamos, é a guinda de algo que se ven producindo durante décadas. E, ademais, eu creo que viviron un tempo con unha mentalidade que non lle correspondía e incluso cuns valores, a min deixádame que fale un pouco como filósofo, cuns valores e cunha moralidade que era absolutamente impropia da función que tiña encomendada. E, polo tanto, eu creo que de toda esa situación hai que tirar leccións. E, por outra parte, o momento actual, se me preguntas polo meu vaticinio, polo que eu agoiro para o futuro, o momento actual realmente é un momento moi complexo, porque, aínda que van a chegar cartos de Europa para apoiar a estas entidades que teñen máis dificultades, pois esos cartos non saldrán gratis, non falo só dos xuros, sino dos miles de traballadores que polo camiño se poden quedar na rúa, e iso nunha sociedade que está pasando un momento absolutamente crítico, engadir pois outro sector tan arraigado en Galicia e que vai sufrir un proceso traumático tan enorme, pois realmente é preocupante. E por outra parte, sinalaba moi ben Xaime, que xa levamos meses e cada anos escoitando de os investimentos externos que nunca chegan, porque ese é un pouco o anuncio que nunca vemos materializado e, polo tanto, nada fai agoirar que a cousa poida ir mellor. Os únicos dous aspectos que nos fan albiscar certas esperanzas son, por unha parte, que chega un diñeiro de Europa que pode facer sostibles a estas entidades a un custo e a un prezo, desde logo, moi caro no que se refire ao aspecto dos traballadores, ao aspecto laboral. E, por outra parte, confiar que as institucións, neste caso as institucións galegas, sexan sensibles á importancia que unha entidade denominada Nova Galicia Banco ten para Galicia e, polo tanto, Parlamento, Xunta de Galicia poidan apoiar para que ese proxecto, outrora fermoso, ilusionante e importantísimo para o país, poida seguir. Non sei se concordates nesto último que apuntaba Marcelino, non? O optimismo de Marcelino. Bueno, hai algún problema, que no último... Quero dicir, pode facer algo a Xunta de Galicia, o Parlamento, un pouco... Sí, isto último que é moi importante, que se a Xunta de Galicia lle pides que apoie unha institución que sigue xogando a ser unha institución de estilo contemporáneo, porque histórico das caixas deixámoslo máis respetado, pode ser un burato negro que a leva ela por diante. Que é unha institución financiera en caída libre
de consecuencias incalculables. Estes cartos, por exemplo, que van a chegar ahora, que son un montón de cartos, en realidade pode que só cheguen para resolver a cuestión laboral lixeiramente e para poñer en boa condición de venta a Caixa. Se imaginademos o caro que sale preparar unha operación dese tipo. Ponte ahora que queres facer unha operación máis ambiciosa, recuperar a disponibilidade dunha institución financiera para o país que realmente se vincule coa pequena e mediana empresa, que era o papel. Había cousas que contaban a veces os pequenos empresarios que estaban con eso e dicen, mira, aquí todos os bancos veñen, cando os ofrecían créditos, todos os bancos veñen, e o Santander, bueno, un banco mandache un tío cunha corbata para un coche, vais un encorbatado e explica... Ao final saiu a publicidade, Marcelino, foi inevitable, foi inevitable. Logo parecerelle malo publicitado, seguro, e entonces vais un técnico experto, non sei cantas cosas, encorbatado, e xeneraban ti unha especie de este señor non é do meu mundo, non te podías fiar, non acababas de ver. En cambio chegaba Manolo, que ven en manga corta, que é co que traballei toda a vida, que é o da Caixa, sabes? E ese entende co que eu traballo. Bueno, esta vinculación que fai innecesarias as explicacións financieras, home, se non souberan cometido certo tipo de cousas que se fixeron, certo tipo, sin sí. preferir a ninguén. Isto era fundamental para ese tipo de estructura financiera. Pero claro, volver a recuperar eso non se fai con voluntarismo, é dunha cantidad de recursos extraordinario que eu creo que un goberno autonómico nin outro pode non estar en condicións de poñer encima da mesa, salvo asumindo un grave risco de desequilibrio financiero para sí mismo. É que a xogada que nos fixeron, o golpe que nos dou todo isto neste campo, é terrible. É unha pérdida moi grave a que estamos comentando. A ver, Manolo. Hai varios temas. Un deles é que vai cambiar completamente a socioloxía da relación a que apunta Xaime ahora mismo, non? 2.500 persoas menos traballando nunha rede cunha dispersión poboacional como ten o noso país e eliminar moitos destes Manolos que por teléfono ou en manga corta viña e te atendía e axudaba a xestionar o día a día da poboación, non? Eso vai cambiar. A socioloxía da relación coas entidades vai cambiar porque van simplemente desaparecer en moitos entornos esa rede actual que xa se vira reducida na fusión das dúas caixas, non? Pero, queiramos que non, o servizo seguía existindo coa fusión das dúas caixas nosas internas, non? Despois, hai unha outra reflexión, e dicir, que papel desempeñan as institucións públicas cando non teñen capacidade para dirixir económicamente o seu propio país. E había ferramentas, como no seu momento foi o Instituto de Crédito Oficial, quero recordar, o ICO, que era unha ferramenta que permitía que os gobernos puidesen aplicar directamente determinadas políticas, axudas a pequenos empresarios, etc. Que tiveron que facer últimamente co desmantelamento do ICO? Por tanto, dunha certa banca pública, darlle o diñeiro aos bancos, para que foran os bancos os que se encargaran de xestionar o que antes que xestionaba directamente. Que fixeron os bancos? Tapar os seus furados. E ese diñeiro, a conta das condicións que establecían para a concesión de créditos, foron dunha utilidade cero. Foron diñeiros que entraron nese furado negro que lle chaman os astrónomos, non? E eu, desde logo, sí que faría a reflexión da necesidade de que exista unha banca pública que permita levar adiante, e eu non sei como se pode materializar iso nos recortes permanentes que teñen as administracións públicas, pero resulta fundamental para non quedar en más desas entidades que non queremos citar, como di Marcelino, e que van ser os que determinen, se non eles, incluso os que teñan por máis arriba, que é o que nos temos que facer. A ver, Marcelino. Sí, eu fundamentalmente cando falaba de apoio institucional referíame ao feito de que aquí en Galicia se fixo unha lei de caixa, se tomaron unha serie de medidas con acordos parlamentarios nos que estiveron en distintos momentos do proceso implicados tanto o BNG como o propio Partido Socialista, en fin, que dentro dos límites, obviamente, da propia autonomía ou do Parlamento se tentaron facer
se tentaron levar adiante iniciativas para apoiar ese elemento financiero que eran as antiguas caixas agora convertidas en Nova Galicia Banco. Por eso, eu creo que feito un esforzo tan importante sería unha mágoa que non se votaran o último para manter a entidade. Agora ben, eu desde logo non pensaba nunha banca pública, porque creo que unha autonomía, incluso o propio Estado, non está para invertir nunha entidade bancaria privada, por outra parte. Pero, bueno, sí que penso en unha serie de medidas legislativas fundamentalmente e tamén de xestión, porque estamos vendo que últimamente pode ser tan efectivo pois as medidas legislativas como a propia iniciativa de xestión diante de institucións, diante de posibles investidores, etc. Eu quero decir que levamos apostado moito para manter no país esa ferramenta financiera. Sería unha mágoa deixala perder. Temos que ir a publicidade. Se queredes engadir algo, agora, rapidamente. Non, temos un gran debate. Este é un gran debate, é dicir, a cesión que a democracia fixo para os poderes económicos, pois é que nos coloca nesta circunstancia e ahora vémonos indefensos, que é o que estamos dicindo os tres, pedindo socorro a voz en trío, dicindo necesitamos un instrumento financiero para un país que se quedou sin él, ou que se pode. Pois facemos así un pouco pesimistas, unha pausa para a publicidade, a volta falamos xa de outras cuestións, bueno, que vos que sodes funcionarios, pois tampouco vos resulta grata, que é a supresión da paga extra de Nadal. Non só os funcionarios, que yo pregunten tamén os comerciantes, e etc. Pero efectivamente, logo falamos dese asunto a volta duns minutiños de publicidade.